64 casas de gravados, a exposición A Oca dos Artistas chega a Ribeira este outono. As paredes do Museo do Gravado de Artes están preparadas para a Oca dos Artistas, a nova mostra que chegará o próximo 6 de outubro formada por unha explosión de creatividade con forma de xogo e artistas como os galegos Alfonso Costa e Yolanda Carvajales. 64 gravados orixinais que veñen nunha carpeta que se titula A Oca dos Artistas. A Oca dos Artistas participan artistas de todo o mundo a nivel nacional e internacional. Entre eles hai dous artistas galegos que colaboraron no Museo do Gravado, como é Alfonso Costa e tamén Yolanda Carvajales. Unha exposición que, como o seu nome indica, recorre o xogo da oca. Por sorteo, a cada artista se lle asignou unha casilla da oca e o que fixeron foi plasmar a súa arte dentro desa casilla. A exposición que chega dende Almería foi creada con fins benéficos e aterra agora nesta parroquia ribeirense. Se fixo no ano 2009, levaba por título orixinal La Oca de los Artistas e era en beneficio da Fundación Vicente Ferrer. Todas as ventas destas carpetas, que se fixeron 120 carpetas, pois foron para beneficio desta asociación. Ao longo de 64 casas, os artistas, tanto nacionais premiados como estranxeiros, plasmaron a súa ollada persoal conformando este xogo que, segundo conta a lenda, creouse durante o asedio de Troia. Veñen de toda España e veñen tamén de Europa, incluso de México e Estados Unidos tamén. A inauguración de A Oca dos Artistas será o próximo venres 6 de outubro ás 8 da tarde.